os datos en teoría, bueno, pois non son todos os que podíamos esperar, posto que mostran unha radiografía do que está a acontecer neste concello despois do incremento dos últimos 7 días e dos últimos 14 días, que, bueno, pois sufrimos un incremento exponencial e o cribado arroxa un dato de uns 7 positivos asintomáticos que non sabían que estaban positivos, lóxicamente, e que desde a xerencia pois, nos confirman a última hora da tarde de onte e que xa está en marcha o operativo de medicina preventiva para poñerse en contacto ca súa familia, ca súa relación estreita, non? Pedimos de celeridade nesas probas porque, bueno, sabemos que aquí tamén fixemos algún tipo de cribado e esas probas, pois a veces dos sargas tardan uns días, por lo tanto eu espero que o fagan ca maior celeridade e nos dará pois unha mostra de cuántas persoas están contaxiadas a partir deses 7 positivos. Sabemos que temos unha persoa relacionada co entorno da piscina, que usaba a piscina, que deu positivo e que xa se están facendo os rastrexos entre o persoal que tivo contacto con esa persoa. Dende a Xefactura de Sanidade nos dice que de momento non é preciso pechar a instalación. E a todo isto, pois, bueno, os números son elevados, dado que nos poñemos en 84 persoas positivas e a falta de que reporten os datos de hoxe, porque, lóxicamente, pois, algunha persoa máis pois, seguramente saldrá. Este é unha tasa de incidencia de 825-830 pacientes por cada 100.000 habitantes e, polo tanto, isto hai que baixalo como sea. E a única forma de baixalo, pois, nos indicarán as autoridades sanitarias que é o que temos que facer a maiores do que non se este facendo xa, porque neste concello se tomaron medidas dolorosas e drásticas, cancelando eventos, festas, feiras, e agora me parece que o que nos toca é pedirlle á población que se manteña no seu entorno máis estreito, entre convivintes nada máis, e polo tanto que sigan a manterse ca mesma prudencia e, sobre todo, que incrementen a protección individual de cada persoa e de cada familia.